Tranquilo. Quero dar varios agradecimentos. Primeiramente, á Asociación Marian Leva por acollernos aquí en Lugo. Aparte, bueno, xa acaba de comentar Ramiro que Lugo é sempre acolledor, como non ao público, por escoitar os nosos textos. E tamén quero agradecer a Alberto Momán e a M Editora por darnos esta oportunidade de publicar este texto, este libro que, bueno, participamos sete poetas. Para min, que realmente, bueno, son o máis maior en idade, para min é reconfortante estar acompañado de xente nova, porque a verdade é que hai un grande futuro na poesía actual galega, non? Hai xente así nova que está irrumpindo con moitísima forza. O primeiro texto comeza así. Cansado de viver, cansado das redes do corazón. A guerra expándese contra a maré, entón falo para sobreviver. Para que os cantos sexan as liñas indeterminadas dun plano extendido da tua pel inconquistábel. Escrevo desde o desterro, no azo impernetábel dun sentimento cruel. Entón é que a vida faise o eterno retorno, a dor universal dun cabaleiro sen espada desaposado das insignias do valor. A mai sen leite nos peitos, a crianza con un revólver por brinquedo inserido prematuramente na guerra civil pela vida. Un beco na cidade de Vidro, na Coruña. Percebo os fráxiles corpos desta vida fóra deste beco diagnosticado resplendor turbo das estrelas. Sinto por fóra da pelle da escravatura dois sois a se reflectir un vagalume de cores sentimentais a transgredir as leis profanas da aritmética. Viaxo do tránsito real ao fascinante lugar de rosas celestes, debruzado de min mesmo, afastado das marxes da consciencia, abrindo as pálpebras até localizar a paisaxe desexada na palma da mao. Lá, no territorio das emocións punxentes, bebo a seiva da árbor verbal, deseño figuras inmarcesíveis no lago de Karnak, contemplando o paso adormecido do sol, recriándome no voo das garzas reais a se reflectir n'agua rosada, e viver a vida inteira no instante en que a sensualidade incorporada á paisaxe conforma todas as miñas pertenzas, en cuanto a nada teño e me decido a criar. Así pinto un óleo de cores cálidas, mentindo as rúas pardacentas, a vida escura divisada desde as xanelas enreixadas do desamor. Eis a linguaxe en azul da emoción por sensacións que nunca teve, meditando a felicidade dun sorriso que vén das caves da alma para unha ascensión visual alén das sombras. Apártome da noción primeira do camiño, rexeitando as preguntas da serpente da linguaxe, da escultura sintáctica do temor. Sigo incorporando na miña procura fragmentos isolados de sons.